Pois, moi boa tarde e benvidos e benvidas a esta asociación cultural. Aquí é certo que hoxe hai varias persoas amigas desta asociación cultural, socias, pero tamén moitas de vos non viñestes nunca aquí, entón é para que saibades. Estamos aquí no primeiro piso, abrimos de luz a xoves todas as tardes, de 7:30 ata as 9 da tarde. Facemos actividade cultural moi variada. Durante o ano pasado estivemos aí quizás moi metidos en todo o que significou o centenario das Irmandades da Fala. Temos un folleto que estamos moi orgullosas del, que se logo queredes levar, que conta de maneira brevísima pero que significou o nacemento das Irmandades da Fala na Coruña. E neste 2017 andamos a voltas con Maruxa Mayo. Sabedes que a Real Academia de Belas Artes dedicou o 2017, o Día das Artes, o 1 de abril, a Maruxa Mayo, e a nos parece que é unha muller non bastante coñecida, que desde logo é a vanguarda no seu momento polo que significou a súa pintura, toda a súa obra, pero tamén o seu posicionamento en favor dos valores da democracia e dos valores naquele momento da República. E en ese traballo estamos metidas, pero xa digo, traballando un pouco en todo. Por iso para nós é moi importante cando son as amigas que nos din que queren vir aquí. Por iso estamos para nós hoxe un día moi especial. Cando Vía me dixo que quería facer aquí un recital. En Má Pedreira facía nada que estuve presentando aquí o seu último poemario, polo tanto, que saibades que aquí estamos para o que precisedes, que aquilo que non teñamos dentro do que podemos. Temos esta pequena sala de exposicións, neste momento a exposición que podedes ver feita nun campo de fotografías feitas nun campo de refugiados, formou parte do proxecto Acampa que estivo aí nos xardís un pouco para reivindicar o dereito ao refuxio e para reivindicar os dereitos humanos, e tamén para facer ver que a posición que está levando a cabo a Unión Europea, toda Europa fronte ao drama dos refugiados, é verdadeiramente algo que nos avergonza a todos, e que entón nos poñemos ese graniño pequenísimo de area facendo un pouco de altavoces do que está sucedendo neses lugares. Entón, moitísimas grazas por pensar en nós, moitísimas grazas tamén a Má Pedreira por acompañarte na vosa casa. Tócame hoxe estar aquí de mediadora, porque eu me dixo Ana que estive no aquí na cadeira que ocupa aquí agora, foi tamén con vertedes queixas. Estiven aquí, estiven nos outros lugares que ocupou a Asociación Alexandre Bóveda nos últimos anos, porque sempre é justo que nos refuxien, que teñamos un acobillo para as palabras, para a poesía, sobre todo. Sempre nos ofrece un espazo no que amosar o que facemos. Entón, para mí é dobre ledicia outra vez na Casa das Palabras, que é esta asociación, e que Lías Antiso me convidase, e que nos parexásemos un pouco coas datas, co tempo, para poder estar xuntas aquí hoxe. Así que moitísimas grazas por acompañarnos. Quero ser breve, porque hoxe o seu día e a súa tarde é o seu momento de poesía, de palabras, de protagonismo, así que simplemente quero facer unha pequeniña introducción. Ela era encargada de tecnoloxía, ou viene con papelote roubado no traballo. Entón, estamos aquí en loito analóxico e o digital, pero en todo o demais irmandadas ata a medida. Somos adictas ao tempo, a medirlo, a pesalo, a deformalo, a perderlo, a pregar para que mude o seu ritmo e se faga máis áxil ou máis despacioso, tiranizando. O tempo é a substancia intangible máis cuantificable do universo, aínda que non é sempre así. Canto tempo hai que coñezo a Lía? Cantos anos hai que é poeta? Cantos lustros que me espello nos seus poemas? Canto faltará para que teñamos nas mans o seu primeiro libro? Podería poñer cifras a todo isto, pero sempre prefiro as palabras. Coñezo a Lía desde hai un mundo. E sempre a coñecín poeta, escoitadora, opinadora e curiosa. Perfumada de palabras, alí onde une a poesía, Lía aparece. Os primeiros dos seus poemas que tiven nas mans falaban de cicatrices, de dores pasadas e de incompletitude.
aí o espello. Temas nos que se reflicten case todas as mulleres en unha lingua limpa, depurada de imaxinería totalmente sincera. Se tiene que seguir cuantificando en palabras a poesía de Lía, diría iso: sincera e limpa, ou sinxela e transparente, auga pura. Acalma a sed, limpa, reconforta e, en canto embravece, pode arrastrarnos ata o dano. A Lía líquida como persoa coñezoa no mesmo intre en que entran os seus ollos enormes, abertísimos, no meu mundo de obradoiros literarios e máis tarde o noso mundo de cafés de confidencias amigas. Ela xa escribía como xornalista porque escribir se atiraba dos seus dedos levando a fora dos espazos ermos, literariamente falando, da socioloxía ourense na Alfama. Aqueles poemas cicapiz verían a luz en publicacións como Dorna ou colectáneas de obradoiros literarios como o Ciclo de Plenilunios, o Catálogo Versos e Formas e a Una Poetas e Artistas Plásticas. Espazos electrónicos, recitais multidisciplinares, certames feministas que amosaron os seus resultados e das súas voces poéticas estampando os versos nas paredes da cidade, como organizado pola Asociación Feminista Coruñesa Antonina. E finalmente, como columnista en Correo Gallego, escribir, sempre escribir. Hoxe, achegásenos, como sempre, polo aire, facendo da poesía algo que responde ao aquí e ao agora, que poderemos cazar só as que estamos aquí presentes. Así que estade atentas, porque aquí se vos ofrece, da voz de Elías Narciso, en a sempre aberta Casa das Palabras que a Asociación Cultural Alexandre Borja, é unha hora única e emocionante de escoitar esta voz tranquilizadora e temperada, que fala do amor, da morte, da salvación que ofrecen as palabras e a consistencia sobre o propio amor. Así que, seguimos, e disfrutamos. Coñecímonos no Obradoiro, que daba ela a poesía. Ese foi un poquinho tamén a orixe a miña pasión tamén pola poesía, porque eu sempre escribira, pero máis narrativa ou máis persuasivos e tal, e o tema poético que me parecía algo complicadísimo e super difícil de facer, pois bueno, realmente é unha boa mestra, sempre todo moito máis sincero. Despois continuei con moitos outros mestres aquí da Coruña e realmente tive a sorte de ter a Xusto Souto neste mismo espazo hai un ano, algo así, tamén con outro obradoiro literario tamén outro dos meus mestres, por suposto, como teño ben, entón vou comenzar cun poema no que explico precisamente do que estamos falando. Por que puxame a escribir, por que escollín a expresión poética. Titúlase Abrir as comportas. A longa xestación dos meus versos, ás veces dolorosa, ás veces enchida de ledicia, foi catarse, creación, liberación e tamén inseguridade. Coller as túas sensacións pola man e pasear con elas baixo o sol, a carón do mar, sentindo o salitre nos beizos, a friaxe nas mixelas. Non agocharse das olladas, ser valente, ser vulnerable. Berrar, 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 e sentir como as mans dunha experta parteira tiran deles. E che di, para a túa tranquilidade, que gozan de boa saúde. Non querer ser unha nai protectora e os deixas voar libres, as sabendas de que uns poderán amalos, escoitalos, comprendelos ou recitalos, ignoralos e adraxalos. Pero iso xa non importa. A viaxe comezou e agora serán parte de vos. Conectarán coas vosas vivencias, cos vosos silencios, co que máis loitades por agochar. Non os deteñades nas enferruxadas portas da aduana da razón e deixadeos entrar a xogar un pouquiño. Seguro que pasamos un bo ano. Entón, invito-vos
a partillar comigo. Ben, o primeiro xa dos poemas que trato agora, empezo un pouco por os máis escuros, vale? Para despois acabar máis positivos. Entón, este é o Trasteiro Azul, que fala un pouco das obsesións, do pesimismo, vale? De cando te encerras en ti mesmo e non podes ver máis alá, vale? E parece que todo se te cae en riba e non atopas unha saída, vale? O Trasteiro Azul. Golpeada pola túa lembranza, boto a correr cara ao Trasteiro Azul. Agóchome no meu refuxo, pecho as portas, as ventás, deixo o mundo fora. Somérxome nun baño de bágoas, na escuridade da noite, e collo forzas para abrir o meu trasteiro interno, ese polo que ti solías vagar a cotío. Pouco a pouco van esvarando as gargalladas, os alumiños, a complicidade, os plans de futuro. Esfórzome por barrer as lembranzas, por rachar os recordos, por limpar aquelas pegadas que o tempo agrandou. Nos recunchos máis agachados aínda quedan diminutas motas de pó, esas que agarden que o vento as leve. Mais no meu trasteiro, tan escuro e sombrío, non hai lugar para o aire, nada queda vivo e nada pode respirar. Terei que trousalo, remexer das miñas entrañas ata lograr o desterro dese asasino silandeiro. Como fumigo as lembranzas, como disipo o mozo. Non sei se o amencer traerame a ledicia da liberdade, de ser unha muller nova sen áncoras, ou se no derradeiro intento por desfacerme de ti, o teu recordo afogarame, e ficarei inerte, sen azos, engolida para sempre polo meu trasteiro azul. Ben, agora vou compartir. Que me estuve dicindo todo o tempo, dale, non podía porque facía ruido. Vale, tamén a data é bastante simbólica, porque fai uns días, fixose 10 anos do meu primeiro recital individual, como se dixéramos. Estive presentada por Emma tamén, e tiven a sorte de contar cun músico, que é Manu Clavijo, que non está aquí presente porque agora vive en Madrid, que fixo musicou os meus poemas, vale? E tamén puxen obras de dos artistas amigos, un é Ángela Fernández, que foi compañeira tamén, outro é Ramiro, vale? Entón agora imos escoitar a canción Ti, cantada por Manu Clavijo, que fala do mesmo tema das obsesións, non tan negativamente, e o cadro que ides ver no fondo, vale, o artista é Ramiro. A ver, un cariño. Vale. A ver. Aviso que a calidade non é boa, era moi escuro, a grabación non profesional, pero... Un altar dentro de memoria, lembranza cocina con frío de oro, besos distorsionados, verbas formas de contexto, migajas de realidades perdidas, memoreas de invención. Un millón de veces obsesión de la idolatría, sustitutos del presentamiento, cargo con mochila la culpa, fondo puro causa la sucia, aculturados que tanto vida las niñas. El mismo infinito se mete a mi íntimo. Moi ben. Agora, o seguinte poema titúlase, irónicamente, A parella feliz,
vale? Que vai un tema que trato moito tamén noutros poemas, que é as apariencias, non? Que parece que sempre todo é perfecto, todo nos va moi ben, pero hai que mirar ás veces máis alá, vale? O título é A parella feliz. Esta noite cubrireime co vestido vermello. Preciso que o espello encome os contornos do meu corpo. Envolvereime nunha nube de perfume e terras artificiais abocharán os trazos de textura do meu rostro. Ensaiarei o sorriso que mellor me senta e non pararei ata que o meu cabelo brille tanto como o aceiro dos teus ollos. Poñerei tacóns para lograr estar a túa altura. Esta noite non serei máis que unha rapaza bonita para que todos vexan en nós unha parella perfecta. Vale. O seguinte fala pois de as relacións así esporádicas e cando unha das partes pois precisa algo máis, cando surxen os sentimentos, vale? Cando hai un cambio. Eternidades. Buscas do ritual de te somerxer na neutralidade insípida e transparente. Lixas coa esponxa os restos de afecto. Arroxas a paixón polo desaugadoiro. E te arroupas de cotidianeidade. É o teu xeito de botarme. Pero hoxe hai un áncora que me une ao teu barco e me custa pechar a porta. Deixarei os meus sentimentos en barbeito nunha conta prazo fixo para que medre. E mentres continuarás enchendo a vida de duchas e cafés, o eterno epílogo da túa promiscuidade. Loitarei contra o meu agnosticismo, poñerei candelas a todos os santos, por ver se algún día te decatas de que só quero ser a túa ducha o teu café. Bueno, seguimos coa temática romántica, vale? Os primeiros son todos de amor e desamor, vale? Agora, entre dúas persoas que son moi diferentes, vale? Como é complicado pois facer unha conexión, vale? Título, o informático e a poeta. Tintas de gris o meu arco da bella. Metes nunha folla de Excel a miña impulsividade. A paixón berra baixo as reixas dun horario. Os sentimentos con anteollos fanse febles. Elevar a enésima potencia a razón e tatuarlle a vida cunha raíz cadrada. Vale. Moi ben. Pois agora, outra canción de Manu, que é un poema máis ou menos ca mesma temática, vale? Esperamos uns segundinhos. Una revista propone su interés. Por resultado, los tristes emocional, hipersensibilidad de veo, analfabetismo sentimental crónico. Diz que son barbadas, te falas de revoltar. No me opongo, estou de rebaixar. Mas comeremos unha orde de alonxamento das nosas incompatibilidades. Agora, enmeigada polo efemero, vale? O valor que teñen ás veces as cousas que non son permanentes, que surxen de forma espontánea, que ás veces nos ven por azar.
e como imos interrelacionando as persoas que conhecemos. Se te coñezo nunha festa, xa che firmo un contrato fixo, dos de antes. E non son boa negociando, aceptarei as túas condicións. Abrirei todas as portas da casa, serás o meu confidente. Arriscareime a que espalles os meus segredos, a que me roubes os cartos, pero non leves o meu DNI. Oida que me penetren túneles de desolación e sexa raptada por a escuridade. Daquela, quererei pechar as portas e non atoparei as chaves. Construirei fronteiras, pero faltarán meus ladrillos. Sei que me enfadarei coa inxenua garapuchiña que me ten dominada, mais son aditos descoñecidos, as olladas de complicidade, os sorrisos recennados, porque o novo ten a potencialidade da folla en branco. E se hoxe temos sorte, pode que os nosos nomes fagan un bo acrónimo. Eu vos agasallo coa mitade da ledicia. E leía. Como non se lee, teño que facer esta aclaración. Moi ben. Vale. O seguinte xa é dos poemas máis novos. Polo que vi, moitísima xente sentiuse identificada con el. O que é curioso, porque deses amores que tes que nunca se consolidan, que quedan o mellor nun amor platónico ou nunha falsa amizade, pero que sempre quedaron como uns sentimentos aí que non se chegaron a consolidar. Chámase amor inoportuno. Tan preto, tan lonxe. Sinto morriña dos bicos que nunca nos vimos. Morro por sumersirme nas túas contradicións. Deseo voar lonxe, moi lonxe, desta cómoda gaiola que habito, na que unha amizade artificial me permite verte, pero non sentirte. Na que os abrazos son despedidas, e non o prólogo da paixón. O roce da túa pele, sempre breve e casual, murmúrame o segredo da felicidade. Mais seguiremos ocultos eternamente, baixo seguridade dos nosos antefaces, agachando o auténtico para poder sobrevivir, ollando con vagas a un pasado no que nos faltou valor. Todo foi pactado, sen necesidade de verbas. Os silencios berraron a súa verdade e as olladas asinaron o trato. Forzamos a razón a debuxar o camiño e fomos verdugos dos nosos corazóns. Mas algún latexo sobreviviu e agora reapareces no medio do meu poemario cando xa levo tantos versos escritos, versos de sangue, deses que só se borran rachando as follas. Moi ben. A última canción que imos escutar de mano titúlase Preservativo Emocional, que é unha metáfora, no? De cando te queres protexer os teus sentimentos, o teu interior de a dor e todo eso, como faz? Físicamente é sinxelo, pero como facemos para encontrar un preservativo emocional? Llega un momento, protégete de mí, afástasme de ti. Buscas desesperado una frontera que cicagotea. Yo también quiero preservarme, donde consigo un control emocional. O quiero pago tamaño XL, que no filtre ninguna pinta la miña censura, para poder devolverla de rosada ao lixo. Y no le ves nunca más nada de mí, y no le ves nunca más nada de mí. Nunca hay nada de mí.
fago un recital sempre teño por costume, polo menos, escribir para esa ocasión un poema. Entón agora vou ler o que escribí, nada, hoxe, que vou ides partillar agora en exclusiva, vale? Non vos vou dicir de que vai, porque o ides entender o final, vale? Titúlase Unha vida idea. Son moi afortunada, sempre sorrío. E por que non ia facelo, se todo me sae tan ben? Teño unha vida super interesante, moito mellor que as vosas. Podo presumir de centos de amigos, aos que lles gusta ou lles encanta cada cousa que fago. Din que son guapérrima, e doulles a razón. A felicidade escolleume a min por riba de todos os demais, pero agora, que ninguén me escoita, confesarei que cando pecho Facebook acabo esgotada de tanto facer de Photoshop a miña vida. Moi ben. E agora, xa para rematar, van ler dous poemas tamén recentes, porque, bueno, son nai. Entón, o primeiro vai, pois, o acto dende unha perspectiva moi positiva da maternidade, tamén da lactancia materna, tal. He de dicir que eu non defendo esa idea porque non todo é unha maravilla, é moi duro ser nai, pero, bueno, aquí escollín un positivo, vale? Pero sei a realidade e non é este certo, pero hai outras cousas tamén, vale? Titúlase Simbiose. O teu berro rasga a tranquilidade da noite. Frías vaguas esvaran raudas polo teu rostro. Os teus brazos erguidos cara infinito berran pedindo axuda. A anguria converte a perfección do teu rostro nunha imaxe cubista. Acudo a túa chamada. O xeo das túas mans arrodéame. A miña pel absorbe a túa chuvia desacougada e te ofrezo o meu corpo como cobertor. Apretasme e ficamos adormecidas nun círculo perfecto de leite e versos. Moi ben, e xa por último un poema sobre a infancia, vale? Pero infancia das miñas nenas, da que viven eu, vale? Como ese paraíso perdido que sempre añoramos un pouquinho. De a infancia é o colo da boa, os alumiños, as cóxeras, os doces as agachadas, xogar na praza e mentre buscas tesouros atopar a ledicia, abrazar con forza a liberdade e lucir con fachenda os teus xeonllos marcados, somexer os dedos na auga fría da fonte e iniciar unha guerra de gargalladas. A infancia é vivir nun arco da vella con só 4 leis: voar, soñar, rir e amar.